Pois, primeiro de nada, Xosé, como exalumno e agora xornalista de Nos Diario, agradecerlle moito que nos atenda unha vez anunciada a súa xubilación, despois de tantos anos impartindo aulas nesta facultade, primeiro en Mazarelos, non? E despois aquí en Vite. Imagino que non é un paso fácil de dar, non? Deixar de impartir as aulas despois de media vida ligado a este oficio nesta rama, non? Son cousas que van pasando na vida, non hai outro remedio, a lei da vida impera nesto, non? Efectivamente, levou desde o segundo ano de funcionamento da facultade, impartindo aulas, disfrutei moito, aprendín moito con toda a xente que pasaron por aquí, porque, inda que lles pareza que non, os profesores a nos obriga a intentar contarlles un pouco o que vemos que hai, estimularlos para que teñan curiosidade por unha serie de aspectos, pero ao mesmo tempo nós tamén aprendemos de todos os que pasaron por aquí, e, por tanto, sí, o de non dar aulas regladas, pois xa é distinto dar charlas, dar conferencias, seminarios, a un sistema de aulas regladas e a evaluación continua, que, bueno, é un proceso complexo tamén para os profesores, quer dicir, vostedes agora xa o verán das dúas formas, pero tanto cando vemos como alumnos como cando vemos como profesores, pois ten as súas complexidades, sobre todo para entender moi ben o outro, a outra edade. Seguirá en calquera caso vinculado, non, a esta profesión e polo de agora a esta facultade tamén, non, nese grupo de novos medios. Bueno, eu, se me deixan, claro, sí, pois é a miña intención, sí. Mentras a saúde mo permita, pois a verdade é que aquí na facultade, xa desde a súa creación, desde que a puxo en marcha Emilio Prado e Margarita Ledo, pois atopei sempre un sitio cómodo para traballar e para poder traballar no ámbito periodístico. Hai un grupo, son moi competitivos, eles son os bos, e realmente, pois sí, gústame traballar con eles, e o que se poida facer, pois farase. De feito, vostede efectivamente formou parte desa xeración pioneira, non, na docencia do xornalismo en Galiza, nun momento no que aínda non existía a facultade, estudou, se non me engano, en Madrid, como tantas outras e tantos outros xornalistas galegos, e formou parte dese primeiro grupo promotor que impulsou a titulación de xornalismo en Compostela, non? E, polo tanto, en Galiza. Que o motivou a dar ese paso cara á docencia e a investigación? Bueno, eu desde que estaba estudando xa efectivamente na Complutense en Madrid, porque naquele momento en Galiza non había estudios de xornalismo, era unha reivindicación que tanto nos congresos de xornalismo que se organizaron neses anos como distintos colectivos pois sempre defendemos, e eu colaboraba con algúns profesores que tuven e dos que estaba moi satisfeito e que me pedían colaboración, especialmente no Departamento de Historia da Comunicación desa universidade, non, con Timoteo Álvarez e outros. E logo, cando se van dando pasos, nos fixemos o doutoramento, aquí na Universidade de Santiago, estaba traballando nese momento na profesión, no Xornal La Voz de Galicia, e, por tanto, din xa o paso para tratar de formarme para poder impartir docencia en canto se puido poñer en marcha a facultade e en canto saiu unha plaza que conseguín, pois incorporeime á docencia, pero realmente o mérito creo que desta facultade está nos que concebiron esa facultade, porque eu creo que un dos rasgos distintivos é que lle dá valor e, a máis, que lle dá proxección na actualidade. De feito, eso é o que máis se valora hoxe nos informes externos, esa forma de combinar a práctica coa teoría e buscar unha relación pois de aplicación que é basicamente o que se fai no xornalismo, non? E iso pois débeselle sobre todo a Emilio Prado e a Margarita Ledo, que foron xunto con Xosé Soengas os que nese momento puñeron en marcha a facultade. Entendo que despois de 3 décadas ligado a esta facultade e que, aínda que deixas aulas, pois, como menciona, pois, de momento, entre o corpo aguante, non, pois seguirá un pouco vinculado. Entendo que foi sen dúbida, unha decisión axeitada na súa trayectoria profesional, non? Ligarse a esta experiencia. Sí, é difícil porque vostedes vivirán, cando un está na profesión, está satisfeito e a gusto, eu estaba a gusto exercendo a profesión, pois combinar as dúas cousas entrañaba certa dificultade. Foi como realmente me familiaricei, pero visto que estaba ben, que disfrutaba, que aprendía,
Pois a verdade é que nun momento dado tuven que tomar unha decisión e estou satisfeito de ter dado esa decisión, aínda que eso me implicase no seu momento sair da redacción. Vostede, de feito, exerceu tamén, non? Efectivamente, en redacción, por exemplo, nos inicios na nosa terra, nun momento de grande ebullición, non? A nivel político e social en Galicia e no resto do Estado. Imagino que foron anos con moita carga precisamente para a nosa profesión, moito que contar, moitos cambios que se estaban a dar, esa transición, o primeiro goberno de Fernández Albor, o estatuto, etcétera, etcétera, o xurdimento tamén, falando do xornalístico da Televisión de Galiza, non? Como, que lembra daqueles anos a nivel xornalístico, vaya? Bueno, neses anos estaba aprendendo realmente, porque efectivamente eu cando se puxo en marcha a nosa terra aprendín moito, porque estaba ainda estudando, estaba me formando nese momento en Madrid, e tuve a sorte de estar daquela con Margarita Ledo, Xosé Ramón Pousa, Pepe Barro, Antón Galocha, os que realmente conformaron ese primeiro equipo de redacción da nosa terra, e eran momentos difíciles tamén, como son difíciles os momentos que temos actualmente, viñamos dunha dictadura e tratar de facer xornalismo pois implicaba romper con moitos corses que aínda había nesa altura, non? Foi, por tanto, unha etapa pois ilusionante creo que para todas e todos nós, os que participamos nese desafío, e tamén poñer en marcha unha publicación periódica en galego naquel momento que non había, despois da desaparición de Teima, e que estimábamos que era unha das necesidades para recuperar a normalidade en Galicia e que houbera medios en galego. Neses momentos nos que aínda, pois, efectivamente, había esas resistencias, quizáis, non? Lembra algún episodio ou ben de censura ou este concepto que tamén se fala moito nesta profesión de autocensura? Bueno, a censura e a autocensura están sempre moi presentes, ou polo menos planean, non? Sobre a actividade xornalística, ou como agora se fala na actualidade, a captación xornalística, é dicir, formas indirectas de intentar influir e incidir na práctica xornalística, non? Neses anos había, pois, persoas aínda que ocuparan postos de responsabilidade no pasado con certas lagoas na súa formación democrática e práctica democrática e, por tanto, había, pois, ás veces, non chantaxes, pero si formas de amenazar ou directo ou indirectamente. Iso tamén forma, aínda gustenos ou non nos guste, forma parte das dinámicas sociais, máis nese momento, e, por tanto, a actividade periodística, porque o xornalismo, por esencia, como se basa na disciplina da verificación e a contarlle a xente o que lle pasa a xente, casi sempre é incómodo para alguén. Entón, por moi constructivo que queira ser. Entón, sendo incómodo para alguén, pois sempre vai alguén que intente incidir, influir, encorsetar, en a medida do posible. En ese momento había aínda xente que tiña esa capacidade. Pero tamén é certo que se venceron moitas desas barreiras, pois compuxe de toda unha xeneración de xornalistas moi dinámicos que houve nesa altura e que demostraron coa práctica pois formas de facer que realmente era recuperar algo que xa se empezara nos anos 20 e 30 en Galicia e no resto do Estado. Vostede, de feito, cando empezou a traballar nesta facultade, non? Adomaba unha nova forma de facer xornalismo, toda esta primeira revolución digital, non? Eses primeiros anos do xornalismo digital, agora, 30 anos despois, o xornalismo, polo menos en forma, non tanto no fondo, mudou por completo, non? Hai uns hábitos de consumo e tamén unha forma de ofrecer os produtos radicalmente distintos. Como viviu vostede, desde a súa experiencia propia, pois, tanto a nivel da docencia e investigación como desde o exercicio da propia profesión, esta evolución tan grande, non? Que tivo o xornalismo, estes constantes cambios, ademais, e tan acelerados co tempo? Pois eu creo que todas as etapas de importantes cambios son de oportunidades e de ameazas. Entón, efectivamente, vivimos nunha etapa na que víamos como a aparición de Internet, pero sobre todo da web, e todo o que foi a migración aos ámbitos digitais estaba mudando e iba a mudar a profesión.
E iso tamén nos coincidiu, pensemos que, como aparece a facultade no ano 91, 92, no 94 empeza esa migración dos medios á rede, coincide realmente cos inicios da facultade, coas primeiras promocións. E iso tamén levou a posibilidade de que desde Santiago houvese profesores, investigadoras e investigadores que traballasen nese ámbito e, por tanto, intentar coñecelo, intentar practicar. En aqueles anos creáronse laboratorios mesmos nesta facultade, mesmo iniciativas, Gaceta de Galicia, varias iniciativas que houve no seu momento, e que o que permitían era experimentar e ver como facer xornalismo, como moi ben di, con eso que se hereda, que é o básico do xornalismo, pero como cambia, igual que cambia a sociedade, os usos e consumos informativos, as necesidades informativas, e, por tanto, foi un momento desafiante, pero tamén un momento interesante para todos nós, porque tuvemos que enfrentarnos a retos moi importantes. Logo, eso tuvo algunhas consecuencias negativas, sobre todo a precarización da profesión, pero viñamos tamén de outra etapa de bastante precarización, é dicir, son cuestións que se van repetindo e que con distintas formas hai que afrontar os desafíos. E iso foi o que se fixo nese momento. Non? De feito, agora que menciona ese reto, non, de afrontar, de facer fronte a esa posible precarización da profesión, agora temos unha nova fase desa revolución tecnolóxica que, por suposto, tamén afecta como a unha das principais profesións ao xornalismo, toda esta revolución de inteligencia artificial, non? Algo no que aínda nos vemos inmersos, que aínda é, penso eu, incipiente e que non sabemos tampouco o que nos vai deparar isto de aquí a X anos, non? Non sei fixar un prazo porque vendo os ritmos aos que evoluciona isto, creo que non se sabe. E estamos precisamente ante unha disyuntiva que causa certas resistencias tamén dentro da profesión, non? Hai moitos e moitas profesionais pois que o ven como, perciben moito máis como unha ameaza e como unha oportunidade. Penso que por dous factores, non? Por unha parte, a posibilidade de que efectivamente precarización, ese concepto, pois que se reduzan as plantillas ou que se camiñe cara a un xornalismo máis precario, e por outra parte tamén o medo a que a inteligencia artificial axude en certo modo a espallar esta onda de desinformación na que xa estamos un pouco inmersos tamén, non? Pero por outra parte tamén hai moitas e moitos profesionais e estudosos que defenden un pouco todo o contrario, non? Dentro das ameazas que pode supor, que se defende todo o potencial que pode ter, non? Para simplificar procesos, para optimizar o traballo das e dos xornalistas e, en definitiva, para facer un mellor produto que non necesariamente vai en contra do oficio do xornalista, non? Eu quería preguntarlle, vostede que parte da súa liña de investigación pois tamén se centra nestas cuestións, non? Pois como percibe e como ve o xornalismo dentro de 5 ou 10 anos, non moito máis porque os cambios, como vemos, van moi acelerados, non? Sí, os cambios, as transformacións digitais agora son vertixinosas, son de vértixe, moi rápidas. Vexo que eu creo que as dúas teorías efectivamente teñen parte de razón. Eu creo que son optimista na medida en que é hora de afrontar un desafío e que vai depender, sobre todo, os periodistas, mentras teñan a última palabra, non? Eu creo que é moi meritoria, por exemplo, neste momento a loita que están levando ao paro que fixeron os de ProPublica, un medio de investigación norteamericano, que sacou que ten varios premios Pulitzer e que fixo investigacións moi importantes e que eles precisamente están mantendo un pulso porque temen que se reduzan os postos de traballo e nese sentido pois é algo que hai que é meritoria a súa postura, moi loable, e é algo que hai que defender desde a profesión, é dicir, que se manteña a actividade profesional, porque o básico no xornalismo é contarlle a xente o que lle pasa a xente e iso teño que contarlle as persoas, non? Pero non é menos certo que esas mesmas ferramentas o que si permiten é procesar grandes volumes de información, automatizar toda unha serie de procesos e, por tanto, o que se busca tamén desde a profesión e estes propios profesionais coas súas medidas de forza, pois o que están intentando é que se manteñan as plantillas, pero que se aproveite esa tecnoloxía para facer mellor xornalismo. E, por tanto, que se automatice todo o que se poida automatizar. É evidente, pola experiencia que nos dá a historia, que todo o que se pode automatizar vai se automatizando.
Pero hai cousas que non se poden automatizar. A descripción desta sala só non pode facer un periodista. E, por tanto, aí é quizás onde hai que volcarse en contar as historias e explicar o que pasa no mundo e aproveitar as ferramentas para facelo. Garantir, en definitiva, non, que a intervención humana sempre este aí. Que sexa, que teña a última palabra. É certo que algunhas destas ferramentas son bastante opacas, pouco transparentes, e, por tanto, tamén habrá que avanzar na regulación, na transparencia, na medida en que é posible, toda unha serie de aspectos que temos a experiencia de cando se introduciron ferramentas digitales, cando non se fai, todos xogan contra das persoas, da precarización, da propia profesión, a calidad dos produtos periodísticos, etc. E, por tanto, o que entendo que temos que facer, as sociedades o que teñen que facer é actuar, intervir, establecer mecanismos, por un lado, da alfabetización digital, mediática, e, por tanto, entender esas ferramentas, saber como usalas, e, por outro lado, o que ten que ver coa regulación, crear un espacio para que realmente o periodismo, neste caso, este ao servicio do interés público. Feito, eu penso que é unha corrente da que non se pode escapar, non? A fin de contas, que tamén o dicía agora vostede, non? Eu, de feito, lembro agora, hai pouco entrevistei o director de VilaWeb, Vicente Partal, que é un dos medios pioneiros, efectivamente, no eido digital, que ano pasado facía 30 anos, e ele dicía precisamente un pouco o que di vostede, non? Así como houve medios que, cando foi a primeira revolución digital, pois que se resistían a iso, que dicían, non, nos imos manter simplemente o papel porque somos un diario en papel e isto é o que importa e o produto de calidade e o que pide o noso público. Pero, ao final, podes resistirte a iso, pero, ao final, a onda da revolución acaba chegando a todos, non? E os medios que se resistiron, pois acabaron sufrindo ou tendo que adaptarse ao final, non? E que ao final coa IA que vai pasar un pouco mesmo, que haberá que integrala en certo modo en... Sí, efectivamente, el nesa entrevista, en outras declaracións que ten feito, e el ten moita experiencia porque el iniciou, digamos, dunha forma casi amateur, probando no seu traballo e ao mesmo tempo probaba con esas tecnoloxías, que foi como tratamos de empezar tamén en varios ámbitos en esta propia facultade. E o que é evidente que estas tecnoloxías viñeron para quedarse. Temos a experiencia de que todas as ferramentas que se foron conseguindo ao largo da historia acabaron quedando. Solo desaparecen aquelas que son melloradas por outras. E, por tanto, o que hai que buscar, efectivamente, é que eso non prexudique a calidade xornalística e todo o que é, pois, os principios básicos da verificación e de contarlle a xente o que lle pasa a xente. E neste contexto de cambios e de, efectivamente, de procurar que o fondo do xornalismo, non así a forma, pero o fondo que siga sendo o mesmo, non? Eu lembro de cando estaba pois nas súas aulas, que vostede repetía moito unha frase, nos preguntaba, intentando incitar a nosa curiosidade, non? E ao contraste de fontes, preguntábanos se éramos xornalistas ou paracaidistas, non? Quero dicir, pois ser xornalistas e estar aí, pois sair á rúa, estas cousas esenciais que parece que se perden, non? Pero que ao final é o fundamental nesta profesión, non? A pesar de que se implante calquera tecnoloxía. Buscar as fontes primarias, sair á rúa a buscar a noticia, que era algo moito no que vostede insistía moito tamén nas súas aulas, e sobre todo esa palabra que máis lle lembra a vostede, curiosidade. E que a curiosidade, pero todos os grandes periodistas, Kapuscinski dicía que a él, Heródoto, inspirouno precisamente por esa curiosidade que tiña cando contaba as batallas. Ao final é contar historias. E contar as historias das persoas e contar o que pasa na sociedade, hai que ir, hai que velo, hai que vivilo, hai que experimentalo, e efectivamente poden colaborar os cidadáns, poden participar, pero é un labor profesional que, sobre todo do século XIX, cando hai un consenso social de que eso é necesario profesionalizalo e, por tanto, crear un papel e un ámbito na sociedade para canalizalo, vemos que eso é positivo. E, por tanto, ese aspecto e ese papel é hoxe o que queremos, o que necesitamos e o que queremos facer. Se non hai curiosidade, é imposible facer periodismo, porque unha pregunta, un periodista, detrás de unha resposta ten outra pregunta, porque sempre hai algo máis, algo conocer, algo que indagar, e a súa misión, a misión dos periodistas, e o que vostedes fan, pois é indagar e, por tanto, chegar até o final e saber o que hai detrás dun acontecemento puntual, non? E cree que quizáis nestes momentos pois nos que prima a ditadura do clic, a inmediatez e demais, cree que se pode estar perdendo esa curiosidade no xornalismo?
Bueno, é difícil, é fácil velo desde fora e eu entendo que é difícil velo desde dentro. Creo que se está perdendo un pouco, pero por unha razón, porque as transformacións son tan importantes que as iniciativas que hai, o primeiro que intentan é sobrevivir, como nos pasa a calquera, non? O primeiro é sobrevivir. E logo, cando sobrevives, ves que é o que podes facer e como podes avanzar e como podes responder. E ás veces é moi difícil responder con acerto aos desafíos que hai neste momento. Por que é difícil? Porque as transformacións son tan importantes, estamos pasando do ceo ao geo, de non sei que, do clic, dun sistema de clic, agora o resumos coa inteligencia artificial, co cal está cambiando. Os medios que se prepararon para competir e para conseguir recursos por unha vía xa teñen que estar ideando estrategias para conseguilo por outra. E o xornalismo, como todo, necesita ter saúde financiera, é dicir, capacidade de financiación, ben co que se cobra polas informacións, ben coa publicidade, ben co sistema que seña para que, efectivamente, os xornalistas poidan traballar e exercer a súa profesión. Entón, eu creo que algo pode perderse, pero tamén hai un clima moi favorable a que se perda. E, por tanto, mentre non consigamos máis alfabetización mediática e un estado máis favorable en favor do periodismo, e o periodismo, antes dixen que era un pouco incómodo. Cando é incómodo, hai moi poucas entidades, organizacións que realmente teñan interese en que eso vai adiante, porque hai outras técnicas moito máis amables de comunicación, non? E nesas dinámicas, pois, é nas que se vai debatir a sociedade. Creo que é nas que se debate hoxe, nas que se debatirá no futuro. Pero eu teño confianza porque, como situándonos simplemente como cidadáns, necesitamos información de calidade para tomar decisións. E cando non a temos de calidade, tomamos decisións, dámonos conta que erramos, ou polo menos que non acertamos e que puidemos facelo mellor. E eu creo que eso levará ás sociedades e a cidadáns máis exixentes, esperemos que así sexa e, por tanto, que pedirán tamén máis aos medios, estarán máis dispostos a apoiar os medios e a apoiar o periodismo. Que, de feito, sobre esta cuestión, a día de hoxe cambiaron moito os hábitos de consumo, non? De como consumimos a información, xa non hai tanto ese perfil polo xeral, sobre todo entre a xente nova, e cada xeración notase máis, non? Eu que me graduei hai 7 anos, pois xa se notan diferentes coas seguintes xeracións e eu tamén noto diferenzas coas que viñeron antes ca min, non? Cambian as formas, eso, non hai tanto consumo mellor de prensa, de televisión lineal, de radio, quizáis tampouco tanto, pero é certo que o que temos son novas formas, non? Que adoman, pois, as redes sociais, sobre todo, que ao final é unha forma tamén de transmitir contidos e de facer xornalismo, non? Ben a través de vídeo, a través de YouTube, de TikTok, de Instagram, contidos máis curtiños, que non é a peza xornalística que estamos máis afeitos de forma tradicional, ou o que eu mesmo, por exemplo, nesto que falamos de que avanzan tan deprisa os cambios, non? É moi diferente xa as pezas que estamos facendo tamén nos agora no xornal, que o que eu aprendín hai uns anos, hai unha década, cando entrei, pero ao final, a fin de contas, aínda que hai moito este discurso que se percibe na sociedade de que a xente nova que está desinformada, que non consume medios e demais, eu persoalmente non o vexo tan así, non sei como é vostede precisamente, porque sí que percibo que sí que se consumen eses contidos a través das redes sociais, por exemplo, non? Sí. Consúmese moita información, búscase moita información, accédese a moita información, porque veña polo algoritmo de cada un, polo, vamos, polo hábito de consumo, etc. Pero non podemos minusvalorar ni menospreciar as xeracións que veñen, porque todos fomos xeracións que chegamos e que nos rebelamos contra unha serie de cuestións e, por tanto, que buscamos outra forma de comunicar e outra forma de facer periodismo. E o lóxico é que eles queiran outra forma de facer periodismo e outra cousa, outra forma de comunicar, non? E que os medios busquen adaptarse a iso, a eses novos públicos. O xornalismo e os medios teñen que estar onde están os cidadáns. Entón, o que hai é que adaptarse e, nese ámbito, si exercer a profesión e a actividade. O xornalismo é xornalismo a marxe dos soportes e a marxe das canles e a marxe de calquera outra consideración. Fixo xornalismo en murais, fixo xornalismo en moitos ámbitos e, por tanto, non está circunscrito nin ao papel, nin á rede internet, nin á canle H, nin á B, nin á C. Está en todos os ámbitos, ten que estar, e ali onde estén os cidadáns e necesiten información veraz, debe estar o periodismo. Si é capaz de ofrecela e coas características e cos hábitos e entrar, digamos, nas formas de consumo
no ámbito da comunicación, en ese ámbito que é moito máis pequeno do xornalismo, e facerlo realmente con información veraz, aí estará o xornalismo, estará sempre. Se non o sabe facer, pois é un desafío, lóxicamente. Eu creo que si o sabe facer e que as novas xeracións están facendo eso, e de feito hoxe hai produtos periodísticos en todas as redes sociales, en todos os ámbitos, pois de moita calidade. Con informacións veraces, e na medida en que son veraces, tampouco eu son moi contrario a pensar que as novas xeracións dalles igual consumir boa que mala información. Non, outra cosa é que todos ás veces podemos consumir mala información porque tuvemos un acceso, porque non fixemos unha verificación, por moi distintas razóns, e iso non quere dicir que realmente non valoremos o que é boa información. Efectivamente, aí quería chegar tamén eu, non? Porque ao final sempre se estigmatiza un pouco as novas xeracións e efectivamente, pois, sí que están informadas, non? Vémolo que, aínda que non teñan eses consumos tan máis tradicionais, digamos, sí que efectivamente fan ese esforzo e tiñen ese interés, esa curiosidade tamén, non? Da que falábamos antes, por informarse, por buscar medios ou xornalistas ou comunicadores e comunicadoras referentes que transmitan esa información e sí que queren estar ao tanto do que acontece, iso desde logo, non se perde ese E por aquilo que teñen interés están moito máis informados do que nós pensamos, porque cando falamos con eles e vemos. Entón, estigmatizar eu creo que a ninguén, porque todos cometemos erros, seguro que eles tamén cometen erros, os que chegan, os que chegarán, nós tamén, e, por tanto, nese ámbito, si hai ás veces ensaios, experiencias, erros, pero de aí tamén se vai aprendendo e vai se mudando. E o xornalismo tamén está nese caldo de cultivo. Sí que é certo tamén que estamos agora nun momento de unha certa crise de credibilidade importante na prensa convencional en xeral, non? Eu creo que motivada sobre todo por, na miña opinión, por un factor esencial que é a polarización da sociedade a nivel político e social, tamén este auxe da ultradereita, non? Que vemos esta vaga reaccionaria que hai a nivel mundial e que ao final afecta pois aos medios de comunicación máis convencionais, digamos, bueno, sexa digital ou en papel, e creo que a nivel moi xeral e que a nivel de todo o mundo, non? Que non é unha cousa nin de Galiza, nin do Estado español, nin moito menos. Como creo que deben facer os medios, os xornalistas, para recuperar esa confianza do lector que en algúns casos pois parece que sí que se perdeu, non? Sí, que se perdeu, é lógico que no medio de tantas transformacións pois a confianza vai a menos e logo hai moitos máis lobbies, grupos de presión, canles empeñadas en que o xornalismo se socave a súa credibilidade porque así teñen a capacidade de influir, de intervir, de actuar, non? A desinformación estuvo presente desde que apareceu a información e, por tanto, está neste momento no que aumenta moito a desinformación, aumenta a información sintética, a polarización crea un caldo de cultivo precisamente para outras técnicas de comunicación e menos favorables para o periodismo, pero si hai ámbitos e formas de recuperar a confianza. A confianza é algo que se perde moi fácil e é moi difícil de recuperar, non? E isto pasou aos medios tamén en boa medida a industria mediática en xeral porque cometeu moitos erros. Moitas veces deu informacións pouco contrastadas, é dicir, o que sería mala información, de aí esperemos que aprendan, porque deixouse levar por derivas comerciais ou de outro tipo e que realmente resituaron e sacaronlle o foco da súa actuación, que é contarlle a xente o que lle pasa a xente, con atrevemento, verificando, dando as distintas sensibilidades sociales, etc. E, por tanto, hoxe hai varias formas e esas formas por onde veñen? Básicamente pola transparencia. É dicir, nunha sociedade como a actual na que é posible mostrar como facemos as cousas e, por tanto, que calquera usuario que queira ver porque lle dicimos algo que sabemos que sepa todos os pasos que nos demos e que vexa os accesos, que vai ás fontes orixinais, que visite, que revisite, son formas que están funcionando e creo que sí están dando resultado en xeral en mecanismos de transparencia, de máis participación dos usuarios para realmente que se vexa que non hai intereses ocultos máis dos que se declaran. Hai intereses legítimos e cada quen ten dereito a declarar eses intereses legítimos que ten na súa actuación, na súa liña editorial, no que seña, quen lle gusten ben, está aí, quen non vai a outro lado. Pero que si guste ou non guste, o que todos teñen dereito é a ver como se fai, a que se poida verificar
a saber por qué se dice algo en función de qué datos o avalan, etcétera, etcétera, ¿no? En esta medida, algunas das redes que se crearon e que se están creando, tanto de grandes grupos de comunicación como de iniciativas máis de base, pequenos medios iniciativas medianas, pois realmente eu creo que sí está dando resultado. Que pasa? Que vaise tardar en recuperar a confianza. Por qué? Porque, efectivamente, ese océano que falan algúns de información sintética e desinformación medra moito porque polo sistema de reproducción, pois, neste momento, calquera iniciativa aparece en 50.000 sitios, pero eso non quere dicir que os usuarios non vayan creando os seus hábitos de consumo e os seus medios que realmente lle ofrecen credibilidade, por tanto, os que van. E seguindo un pouco o fío desta perda de confianza en xeral na prensa, vostede na miña promoción na 2019 foi o noso padriño exercendo como madriña a xornalista Tati Moyano, que daquela empezaba nese incipiente movimento Defende a Galega, que case 8 anos despois seguen aínda a mobilizarse denunciando, segundo este colectivo, manipulación nos medios públicos. Vostede como ve a día de hoxe a situación dos medios públicos, da Radio e Televisión de Galiza? A creación dos medios públicos de Galicia foi unha gran conquista para o país por dous motivos. Primeiro, porque conseguiuse crear un ente de medios públicos e segundo, porque ese ente facía información en galego e trataba de chegar a todos os ámbitos, tanto de Galicia como do exterior, e foi creando cables, non? E, por tanto, é un feito incuestionable, un paso adiante, unha excelente boa noticia que ojalá sexamos capaces de mantelos, melloralos e que sigan cumplindo o seu papel. Unha segunda cuestión ten que ver coa gobernanza deses medios. A gobernanza deses medios, como sabemos, é conflictiva en todas partes. É dicir, ahora mismo, incluso o modelo de referencia que temos, que a todos nos gustaría que funcionara o máis parecido que é BBC, vemos todos os problemas aos que se enfrenta e os desafíos que se enfrenta. Por tanto, o que non conseguiron os medios nestes anos, en ese sentido a Galega vese afectado os medios de comunicación públicos de Galicia, igual que outros no ámbito do Estado, en outros lugares, pero centremos o foco aquí en Galicia, pois por ese deterioro e por esa gubernamentalización que vemos que en todos os ámbitos, pero xa non é só os medios da comunidade autónoma, son os medios que dependen de concellos, de outros ámbitos, que é a dificultad para crear sistemas de gobernanza plural. Eses sistemas hoxe, eu creo que o movimento Defende a Galega ten moito mérito como movimento, por tanto é unha iniciativa de parte que trata de defender unha postura sobre os medios públicos, pero a solución ten que vir por unha resposta social do conxunto das principales organizacións e a poder ser de todas do país para diseñar un modelo que sexa o máis positivo posible no sentido de que responda a eses puntos de encontro de todas as organizacións sociais e civís e que permita facer periodismo no ámbito de Galicia, que se garante esa publicidade. A rendición de contas, pois a rendición de contas é outro dos temas que é un dos grandes desafíos, porque neste momento hai tamén, digamos, iniciativas de búsqueda de novas formas, porque o que se comprobou é que este sistema que hai hasta ahora pois non ofrece os resultados esperados, por eso aparecen estes conflictos, non? Ao non aparecer eses resultados, pois hai que buscar quizás sistemas moito máis plurales, hoxe hai algúns xa que están incluso ensaiando sistemas de sortear cidadáns que durante un tempo participan en mecanismos de seguimento para que den o seu punto de vista, participen, etc. Bueno, eu creo que é un tema de saúde democrática avanzar nesa dirección e que o mellor que pode pasar é que a partir do que temos avancemos e construíamos un modelo máis estable, máis seguro e máis plural, é dicir, na medida en que represente o máis posible a pluralidade que existe no país. Para ir xa rematando, vostede que se iniciou na nosa terra, que ten estudado a evolución dos medios en galego desde as súas orixes xa no século XIX, a día de hoxe hai un panorama bastante máis rico, non? Que hai, pois, que unha década atrás, por exemplo. Como percibe vostede a situación da lingua galega nos medios de comunicación? A ver,
Eu percibo máis que cuantitativamente, é dicir, máis que a cantidade do galego que hoxe circula nos medios de comunicación, a potencialidade e as posibilidades que hai no escenario actual. A cantidade, bueno, pues, para min sería desexable moitos máis, sobre todo porque partimos dunha situación onde había moito menos. É certo que se conseguiu moito máis, sobre todo pola creación precisamente dos medios públicos aos que facíamos referencia, pese a desaparición de algunhas iniciativas, sobre todo máis locales, etc. O papel das emisoras municipales tamén moi importante, sobre todo de radio, televisión ou menos, pero que en todos eses ámbitos pois deronse pasos moi importantes para normalizar o galego. Hoxe o problema máis que de oferta, que tamén é de oferta, que hai, eu creo que hai que incrementar, é tamén de sensibilización e uso social da lingua como medio de comunicación, como canle de comunicación en todos os ámbitos da sociedade. É dicir, normalizar eso de que os medios teñen que dar máis información en galego e que eso non supón ninguna barreira, senón que é un ámbito para poder construir e avanzar. Logo, cada quen ten o dereito a ofrecer nunha lingua ou noutra e terá mellores ou peores resultados. Eu creo que se fixeron, por tanto, no que cuantitativamente non estamos donde, polo menos donde algúns desearíamos, eu son un deles, non? Aí está a comparativa, por exemplo, coa lingua catalá, que ten moitos máis medios de radio, de o que dicía vostede, que as televisións locais, radio, a nivel diarios, etc. Efectivamente. Pero non somos o que somos e o importante sería avanzar e ir normalizando en distintos ámbitos e, sobre todo, eu creo que é tan importante como a oferta que fan os medios a sensibilización do uso social da lingua, porque esa xente que este sensibilizada co uso social da lingua acabará vindo aos medios que estén en galego. Quererá consumir ese tipo de produto. Ese tipo de produto, sexa en papel, sexa na rede, sexa onde en calquera canle, non? E, polo tanto, eu creo que non é só unha cuestión nin de oferta, tamén, por suposto, pero que é un problema moito máis amplio, que non avanzamos o que sería desexable, e que a oferta hoxe é importante, sobre todo, gracias aos medios que se foron creando, nos diarios, as publicacións periódicas que hai, os medios digitais tamén que hai, e tamén a creación dos medios públicos, que a oferta, se a compara cuantitativamente, comparado cos anos 80, é moito maior, pero, sin embargo, esa sensibilidade e ese uso social é onde, polo menos os que temos algúns anos, percibimos que temos que crear un humus máis favorable para os usos e consumos da información e da comunicación. Agora, si, para dar por concluída a entrevista, volvendo a súa despedida das aulas, na que recibiron un grupo de compañeiros, profesores e profesoras, vostede dixo que, unha frase que creo que xa ten pronunciado noutras ocasións, non? Que vostede se identifica como un balbino, que é o que o inspira ou a semellanza que ve en vostede co popular personaxe que creou Neira Vilas. Bueno, todo, porque eu son un neno, meus pais eran labregos, gandeiros, e, por tanto, eu son un neno que gateei polo suco e pola cal desde pequeno, non? E, polo tanto, aí síntome no meu mundo, ese é o meu mundo, non? E tuve que ir descubrindo outros mundos. Eu fui estudiar con unha beca, tuve sorte e puiden rematar os estudos e logo exercer a profesión que quería, pero tamén puiden quedar polo camiño, por tanto entendo bastante ben ese mundo e eu son máis que saiu dese mundo, non? Os balbinos de hoxe xa é outra cousa, é dicir, os nenos do rural de hoxe é outra cousa, nos pertenecemos a unha xeración que Neira Vilas retratou para mí magistralmente, non? E, por tanto, eu, cando descubrín ese libro, que era un rapaz, e pois para min abriuseme un mundo de que alguén máis entendía toda unha serie de cuestións sobre as que eu reflexionaba ou me obligaba a reflexionar cando me enfrentaba a outros mundos. Ese feito de ser un ninguén, non? Como dicía o propio Balbino. Exactamente, como dicía Balbino. Entonces, pois así fomos construindo. E así chegamos aquí, non? E, pois nada, en ese acto comentei, non me acordo por qué, pero fixeronme algunhas preguntas, fixeronme esa pequena encerrona aos meus colegas, que teño que agradecerllelo, pero, bueno, en fin, tamén non tiña moito sentido, non era moi merecida, pero ben,
agradécese. E en algunha desas preguntas, pois, si saiu algo que eu xa teño dito tamén, porque é a miña realidade, eu non teño nada que ocultar e, por tanto, forma parte da miña forma de ser. Pois pola miña parte nada máis, moitísimas grazas por atendernos e grazas tamén como alumno por todo o que aprendín nas súas clases e digo con total sinceridade. Non, gracias a vostedes por entrevistarme, por falar un pouco desto e gracias tamén polo que eu aprendín de vostedes. Vostedes xa lle dixen antes, non pensen que nós non aprendemos, e os meus colegas aínda aprenden máis, que son un gran equipo de docentes e investigadores, pero é moi importante aprender todos de todos, porque aprendemos todos algo todos os días. Iso desde logo.